Buenas tardes, son Francisco Rodríguez Iglesias, editor de Hércules Ediciones. Cada persona que asiste a una presentación de un libro, para mí es una persona que me siento desde ese momento muy cerca de él, porque para mí está claro que el libro fue un instrumento más importante que contó a la humanidad, contó y conta hasta hoy, para transmitir cultura. E aquí ven xente que valora a cultura. Pero ademais, se eso lle sumas unha libraría, para mí, non sei se isto está dito, pero para mí as librarías son como fontes, fontes de agua pura, cristalina. A agua moitas veces vai debaixo da terra, pero hai que sacala para arriba para poder bebela, para poder sentirse casi creados, cuidados por ela. E as librarías son eso. Eu sei non bastante ben porque na mili destinaron unha librería do campamento. Sei que parece que estaba predestinado ao mundo do libro e aprendí un montón de cousas. Por exemplo, os libreiros que eu valoro moito son os libreiros aquí temos unha profesora, outro profesor, como os profesores, os que non solamente teñen un negocio porque dá cartas, senón porque viven, porque sinten. E a mí un profesor me parece o mesmo. Eu son un defensor total desa frase que dice unha das sortes máis grandes que podes ter na vida é encontrar un traballo que che guste. Porque se che gusta o traballo, non traballas. Disfrutas. E eu creo que unha librería, me encantaría meter unha librería, estar ao frente unha librería, pero por poñer un exemplo, non teño nada, fui un fumador moito tempo, pero tiro un estanco, sinceramente, non. O mellor había que vender tabaco porque fumaba igual, pero non me enche. Bueno, aquí temos unha persoa que vou dicir algo que non lle gusta moito que diga, pero teño que dicila. Pa min é un dos mellores escritores que hai en Galicia, entre os 3 millóns. Non quero dicir un millón, porque logo tamén se me pode falar a alguien, pero para min está arriba de todo. E non é só o que eu pense eu, tamén hai uns datos. Non sei se todos vostedes saben que hoxe en España publica o Estado, publica uns 90 e pico mil libros, que son moitos libros, pero hai un porcentaxe deses libros que son pagados por o autor. Moitos que non sabe a xente, pero hai moitos libros que son pagados por o autor. E sobre todo o del que existe Amazon, pois tes a posibilidad de publicar un libro, pagalo ti, e ao mellor vende xa Amazon. Eso non xo vende, pois quedas moi ben. Por tanto, un libro se valora parte do contido tamén reedicións do libro. É dos poucos escritores galegos que facemos terceiras edicións e cuartas edicións de libros de Afonso. E isto non é o que pensei, este é o público, este é a xente a que elixe ese libro. Para mí ten unhas características moi concretas. Primeiro, do idioma galego, sinceramente, o que eu coñece é o maior dominador que viña do idioma galego. Hai autores moi importantes, nos podemos poñer unha traductora, unha correctora, porque o galego, el mismo non sabe de nós, decía, non estou tan seguro de que se axuste a realidade do galego. Tan coñecedor, e logo é un investigador. Estamos falando aí un pouco aquí que o piloto viviu na casa dos meus avós maternos, pernotou ali moi durante moitísimos anos. Entón, cando empezou a escribir sobre o piloto, eu pasei a miña tía Pilar, que era a que máis coñeció o piloto, e digo, bueno, se eu me puño a falar do piloto, podo falar media hora seguida do piloto, pero Pilar podía falar 3 días. Entón pensei, cando escribe este home sobre o piloto na casa dos meus avós, os tendrás un montón, unha media página, pero ben sintetizada o máis importante do que o piloto pasou na casa dos meus avós. É un investigador
Este libro, este que presentamos hoxe, eu coñezo moito libro sobre a emigración, pero a mí isto me parece que é un descubrimento. E, por favor, confesolles que publicamos un libro non hai moito, en donde interviñan 7 catedráticos expertos en a emigración, un en Argentina, outro en Brasil, outro en Venezuela, outro en América do Sur. E é un libro extraordinario, o sea, non? Pero isto é outra cousa. Isto é que me fai vivir e faime coñecer aspectos da emigración que eu non coñecía. E que algunha historia, o mellor, me sonaba, pero escriba este home e ese outro mundo. Entonces, porque logo creo que é moi sincero. E eu tamén valoro moitísimo eso cando escribes algo e, por exemplo, que non foi das que máis éxito tuvo, a morte do meu pai, para mí vin meu reflexado co meu pai, co meu, e ademais deime conta que isto era un bon home, xa o sabía, pero a través de ese libro xa o sabía sinceramente moi moi profundamente, pero digo, o que non sepa nada, este é un bon fillo, eh? Por certo, hai unha amiguinha, tuvo que chamar a súa nai, eh? Eso indicado. Entón, o mundo do libro, que vou dicir nunha librería, é moi complicado. O ano pasado, un premio Nobel mandou a 35 editoriales un texto e non lle publicou ninguna, porque non dixo que era premio Nobel. Logo, cando mandou a segunda, dixo, bueno, soy el premio Nobel, tal, tal, igual. Entón, publicaban yo todas. Eso indica un pouco o difícil que a veces valorar o a calidad do libro. Eu, unha dos retos que me quedan pendente na miña vida é que este home seña considerado un dos mellores escritores non só de Galicia, sino do Estado, porque escribe divino. E non sei se... E hai aquí un amigo. Amigo tamén, pero un amigo que, según di el, non se vende nunca. Sí. Algo me sinto orgulloso de mí mismo é porque son consecuente. Onte que che decía, para mí non me gustaría que o día de mañá dixera era moi bueno, era moi, no, yo o que quero é que diga era xusto, era un home xusto, equilibrado. Procuro ser xusto, non sei se o consigo ou non, pero procuro ser xusto. Por tanto, que falo dil, falo porque o sinto. Nunca jamás diría isto se non o creera, non me fagas isto, porque non fan me dicir agora estou escribindo algo, por qué? Porque algún día fun con algún autor e digo, pois oi, eu creo que isto tamén podo dicir eu. Me deu moral. Bueno, perdonade que me estendí un poquinho máis. Deixo a palabra a Costas, que é da Costa Verdecente. Exactamente, aí falaches. Ben, boas tardes. Eu, a verdade, que son lingüista, non sei moi ben que pinto falando de literatura. Falo como leitor, non falarei como outra cousa. Teño que agradecerlle a Afonso Iré que me convidase a esta presentación, a leitura do seu texto para o presentar. Teño que dicir que é un arriscado de carai, porque confiar en min para falar de literatura pois é un pouco arriscado, pero intentaré sair do paso, porque este libro, a verdade é que me gustou moitísimo, pero gustoume por moitas cousas, por moitas cousas. A ver, se eu tivese que definir este libro cunha súa palabra, tería que inventar unha, e a palabra sería traxipopea. Traxipopea por qué? Porque para min, o mundo da emigración que ele describe, que é o mundo da emigración real, por un lado, é unha traxedia épica, e por outro lado, é unha épica tráxica. Porque tamén hai épica nos derrotados, non só hai épica nos vencedores, nos triunfadores, tamén hai épica nos que loitan e perden. Aí tamén hai épica. E na emigración non todos gañaron, evidentemente, nin nos que non emigraron tampouco gañaron. Pero hai unha épica de resistencia, hai unha épica que me chama moitísimo a atención. Eu coñecín algo do mundo da emigración en Brasil e en Cuba,
Coñecín moitos emigrantes retornados, evidentemente, coñecín o que pensan o que non. Eu asistín, creo que por primeira vez, antes de que en Euskadi houvese Guerra das Bandeiras, asistín a unha Guerra das Bandeiras nunha aldea da Lama, onde no día da festa había no campanario a bandeira española flanqueada por dúas galegas, e de repente na hora do xantar un quitou unha galega e puxo unha de Brasil, outro quitou outra galega, puxo unha de México, saiu o rapaz do bloque que había ali, quitou a española, puxo a estreleira, e ao final escoitaron unhas detonacións de escopetas de caza e pararon coas bandeiras, pero aí cada un quería demostrar de onde viña, e alá son moito daqui e aquí son moito dalá, e ao final algúns non son de ningures. Entón, este desarraigo tan cruel que todos temos nas familias, porque se me poño a preguntar na casa onde temos xente nos, pois sangue noso hai en Argentina, hai en Venezuela, hai en Cuba, hai en Estados Unidos, hai en Panamá, e onde non hai? E onde non temos? Por iso eu digo que é unha traxedia polo que desgarrador tivo e ten o feito de emigración masiva de familiares, de vanceiros e veciños nosos buscando unha vida mellor. Millóns de galegos nos dous últimos séculos. Separación de familias, afastamento dos fillos e fillas, do hábitat natural, social e cultural. Extrañamento e alleamento da terra propia, esa morriña, esa señardade que todos os emigrantes sentiron. E moitas veces ese ser e non ser, sentir e non se sentir de ningures ou de algures. Psicológica e socialmente, esta novela é tráxica, pero unha traxedia épica da temática da emigración. Non hai moita novela de emigración. Falaba unha vez un compañero meu de que hai pouca novela do mar, pouca novela de mar, e somos un pobo mariñeiro. Tampouco hai moita épica, tampouco hai moita novela histórica. Mirade que temos feitos históricos nós para tratar. Se aquí tivéssemos unha industria cinematográfica un pouco potente, con as mínimas axudas institucionais, aquí teríamos, mirade que hai historias, desde Benito Soto ata aquel novo mariñeiro que descubriu aquelas illas por ala adiante, ata Gonzalo de Vigo, que ten unha estatua ahora por aí. Tenemos persoeiros e historias do país, xa, non hai nada feito sobre os imbandiños, non hai nada feito sobre... E sobre a emigración tampouco hai feito nada, Tampouco hai feito nada. E digo que tamén que é unha epopea, porque en moitos casos temos que falar da nosa épica da emigración e non falamos. E esta de Ire é unha novela de emigración poliédrica, é plural, falan moitos personaxes, ás veces son vivencias persoais, son casi monólogos que se van intercalando, é plural, é coral, é completa, porque hai moitos puntos de vista, desde o triunfador ata o non triunfador, ata o que financia a emigración, está todo aí. Non hai un personaxe sobranceiro, non podemos dicir o protagonista este, o protagonista, non, é un protagonismo plural, é dicir, os protagonistas son emigrantes, retornados, non migrantes, son Afonso, Nela, Benito, Amancio, Maruxa, Dosinda, Moncho. E eu cando iba lendo esa novela, eu dicía, coño, este Moncho pareceseme moito tío Darío que migrou a Cuba, non? E estaba lendo de repente Dosinda, oi, Dosinda que é a prima de miña avoa que foi para Argentina. De repente é que identificamos todos eles, polo menos serían da tua aldea os que emigraron, pero, ou ao mellor son persoas de ficción, pero que acabas identificando, non a todos evidentemente, pero si a grandes trazos todos temos, todos coñecemos esa emigración con outros nomes. Non é pecado emigrante e triunfador, entón, é simplemente a épica de milleiros de emigrantes, sobreviventes, resilientes, dinlle agora, que conseguiron sacar adiante dúas familias, unha alá e outra aquí, nunhas condicións moitas veces infrahumanas e psicolóxicamente terribles. É a épica da resistencia e da sobrevivencia da nosa emigración a través dunha galería de retratos e biografías que converxen. Por iso falo de traxipopea, non? Porque a todos nos enorgullece como pobo e a semade nos desgarra por dentro, como individuos e como sociedade. Pero esa novela de Iré tamén é unha traxipopea sociopolítica, porque, na miña opinión, tamén é un repaso atinado, moi documentado e ben fabulado
da historia social e política de Galiza na segunda metade do século XX. Neste, noutro sentido, a novela, diré, é unha vacina contra a amnesia colectiva. É unha especie de volvernos a mirar nun espello, como sociedade, como povo. Dicía unha autora valdeorresa que escribiu na nosa terra, pero na nosa terra de alados, dos anos 28 e 29, Corona González, que se debía prohibir, ela pedía nun artigo na nosa terra, que se prohibise a emigración a todo aquel que non tivese estudos, porque eran carne de escravitude. Entón podemos ver como aqueles emigrantes nosos, bueno, hai un personaxe aí que narra perfectamente, e creo que hai unha novela que saiu hai pouco, que é precisamente sobre iso, os galegos que foron escravizados en Cuba, aqueles que foran enganados e foron levados a Cuba para sustituir a escravos negros. É terrible esa historia, é crudelísima, é unha cousa, sí, e eran galegos tamén os que os levaban, ¿no? Como tamén eran negros os que fixeron escravos a outros, ¿no? O noso país ten unha débeda inmensa coa emigración, non digo nada novo. Os emigrantes non só fundaron escolas, sociedades agrarias, sino que foron eles os depositarios da nosa memoria nacional, cando aquí a memoria estaba prohibida. Eles conservaron a noción de Galicia moito mellor que a moitos dos galegos de aquí. Hai frases aquí antolóxicas, trouxeron esa cultura e a dignidade que como galegos nos faltaba. Aquí levantaron a nosa patria, a que alá nos furtaran. É dicir, o texto de Iré está cheo de frases lapidarias, frases antolóxicas, está cheo de citas históricas, está cheo de sentenzas populares, está cheo de frases poéticas. Non falta o lirismo dentro desta hemorraxia. Non falta o lirismo. Entón, nese sentido, a mín a novela de Iré gustoume por moitos factores. Como lingüista, teño que decir que me encantou, e aquí estou de acordo co compañero que me precedeu, porque creo que había, ao mellor, 10 anos que eu non tiña que ler unha novela galega cun dicionario. E que pasa ás veces que ti lees unha novela galega e, bueno, é faciliña de ler, dixe calquera que fale castelán. Que bien se lee el gallego, claro. Pero topas con unha novela de Iré e topas léxico popular, dese que cheira a erva mollada, dese que cheira a toxo, dese que cheira a camiños, non? E a carballeiras. Entón, eu tive que andar a buscar pois unha trintena de palabras que eu descoñecía, o mellor porque son propias da túa zona e aquí non se din. Eu recordo que cando se fixera, os alumnos de xornalismo fixeran, con motivo dun ano das letras galegas, fixeran un dicionario de ausencias para que a xente fose sumando naquel dicionario as palabras da súa zona que non topaba ningún dicionario. Eu subiron a dúcia delas de aquí, de Sárdoma, de Castrelos, de por aquí, non? Que se din, que decimos na casa, pero que non estaba en ningún dicionario. Supoño que en todas as falas de todas as parroquias haberá desas, non? Porque non sei que no ILGA, no Instituto da Lingua Galega, teñen un rexistro de 3 millóns de formas. Bueno, pues a mellor habría que ver nelas si están, pero polo menos as aquelas que ten Iré, faquilóns, piouqueiros, quedar a ruche, alpurnar, gafeira, faldrexar, espalecer, gallufar, dicir, hai moitísimo léxico que eu descoñecía. E que para min, como lingüista, foi por unha parte un incordio, por outra parte teño que agradecerlle que puidese ler iso. Por que? Ás veces danos a impresión, sobre todo de autores destes que se traducen rapidamente ao castelán, que se ese texto en galego, se o metes nun traductor automático, xa eche perfecto en castelán, e viceversa. Por que? Porque as estruturas son as mesmas, a fraseoloxía é a mesma, moitas veces calco dun lado e noutro, o léxico moi semellante e tal, ou o léxico que aparece no traductor, pero cando de repente aparece, non sei, unha torgaina, non? Algo torgaina, pois iso non xa aparece aí. Entón, tes que andar a remexer e dices, joder, este tío, dime que fale do seu libro, que lea o libro, estáme complicando aquí, estáme facendo perder unha chea de tempo, non. Gañar unha chea de tempo porque eu gaño coñecemento. Entón, tampouco se trata de facer un digamos, a lingua de Iré sexa unha carreira de obstáculos. Non é iso, é unha lingua fácil, pero é fresca, e é viva, e é auténtica. Entón, eu, como lingüista,
agradezo moito que por fin haxa un, bueno, que caíse nas miñas mans unha novela que estea escrita nun, nun galego de verdade. Non digo que outro sexa de mentira, ollo, pero digo que este é un galego de verdade, non? Nese sentido, pois, bueno, estou moi agradecido. Hai, xa vos digo, a estrutura da novela é unha estrutura de un ganduxo de monólogos con descripción, sobre todo moito monólogo, e aí hai de todo. Para mí o que máis me gustou, porque aprendí moitísimas cousas, é algunhas cousas tan sinxelas como o banqueiro este Benito, que é o que financia a emigración, como despois ese banco é absorbido polo pastor, que o pastor estuvera metido en negocios tamén de trata de branco, trata de negros, como non sei que, de repente un montón de cousas do entramado este de da Galiza do segunda metade do século XX, que eu, que xa non son un rapaciño, descoñecía. Entón, tamén é formativo, aparte de ser informativo, e o que se dixo xa na mesa, que está ben, é dicir, que se lee moi ben, é dicir, sobre todo, eu ás veces lendo, digo, coño, hai frases destas que dan para falar unha hora, non? Os recordos bonitos mesturados con tristura saben moito mellor, frases poéticas. Os ausentes contamos historias do pasado, como os vellos mariñeiros lembran os naufraxios. Só que as nosas historias son tan tristes como reais e as súas teñen épica, ao se salvaren, da que carecen as nosas vidas. Hai emigración en un estado social, pero tamén emocional, dos que marchan e dos que quedan. Cire, frases estas que impactan, non? E que de repente vai soltando toda, vai dosificando todo isto ao longo do texto. A emigración, por desgraza, segue presente en nós. Digo por desgraza porque siguen emigrando. Eu vexo alumnos nosos, licenciados universitarios, como teñen que buscar vida fora. Oxe, a vida, hai moita mobilidade, sí, tal. Pero vexo grupos que se están formando na emigración de novos migrantes. Por exemplo, en Londres, coñezo ben o grupo este de galegos morriñentos en Londres, que non só iso, sino que se xuntan nos parques de Londres para que os seus fillos se socialicen en galego. Non? É dicir, que hai unha vontade manifesta de perpetuar a noción de nación e de identidade. Non se disolven nunha sociedade británica, sino que manteñen. E claro, non é esta galeguidade, digamos, dos centros galegos ao uso que podemos topar por aí adiante, que é unha galeguidade máis folclórica que outra cousa. Non, esta é unha galeguidade sentida. Pero sigue habendo migración e sigue, nestes momentos, o fenómeno dos retornados é un fenómeno interesante. A nivel lingüístico tamén é un fenómeno moi interesante, porque depende de onde retornen e de que linguas estivesen afeitos a escoitar nas casas, alá na emigración, teñen unha actitude lingüística ou outra, etc. Eu colaboro nunha asociación, Moncho que está aí tamén, nunha asociación de voluntariado que hai aquí en Vigo que se chama Faladoiros, é unha agrupación que de voluntariado lingüístico. A raíz da pandemia, os faladoiros deixaron de facerse presenciais e fixéronse virtuais. E a raíz de se faceren virtuais, entrou xente de todo o mundo. Entraron galegos e non galegos dunha chea de países, nos faladoiros, que o único que queren é ou aprender, ou millorar, ou ter con quen falar galego. Ás veces están en sociedades, pero queren manterse. E outro día, hai dous xoves, puxose-me a pel de galiña, os pelos de punta imposible, puxose-me a pel de galiña porque un emigrante, un fillo de emigrantes de Rosario, de Córdoba, en Argentina, dixo que fora ao concerto de SES, estivo SES de concertos por aí por Argentina, fora ao concerto. E dixo, e ao final falei con SES. Era a primeira vez na miña vida que falaba en galego con alguén en directo, en persoa. Claro, queda sobrecollido, porque con vos falo pola rede, pero era a primeira vez que falaba en galego e tal. É xente que mantén o idioma, que mantén a identidade, que coñecen todo o que sai en cultura, grazas a redes, coñece todo o que sai en música, e están, ás veces saben máis de música, oiches a última de Berto, non sei que, saben perfectamente todo. E teñen, eu admiro o seu sentimento de galeguidade mantido aí.
ese sentimento. Por exemplo, hai outra señora, Valeria, de Buenos Aires, que dixo: eu creo que existen os faladores porque eu soñei que había unha comunidade virtual na rede en que podíamos falar en galego, porque eu non teño con quen falar. No sitio onde vivo non hai ninguén con quen falar en galego, e agora podo falar en galego. Es decir, este sentimento de galeguidade que teñen fortísimo, a min, bueno, temos exemplos aquí. Conto vos un casiño. Cunqueiro, en 1940, un señor, un músico da banda de Vigo, compuxo para voz e piano, compuxo dúas cancións sobre textos de Cunqueiro. Nunca se representaron, nunca nada. Pero nos anos 50 chegou aquí un emigrante e comprou unha partitura impresa en Valencia. Comprou unha partitura e levouna para Buenos Aires. En Buenos Aires quixeron adaptala para coro, porque claro, aquilo era para voz e piano, pero querían para coro. E unha directora de coro siberiana, Vasilieva, non sei que, Vasilieva, Angelina Vasilieva, esa, fixo adaptación para coro e 4 voces. E aquilo cantou a coral da casa de Rianxo Noia, cantou durante decenios, ali, pero nunca se cantara aquí. E ano pasado conseguimos traela, a partitura, e unha grabación. E este ano estreouse unha coral de Nigrán, estreou por primeira vez en Galicia, onde naceu, tanto, e están volvendo. Por exemplo, contaba Manxo Angueira que eles, o xogo dos bolos tradicionais que tiñan ali en Manselle, que se perdeu, porque xa ninguén xogaba, nin sabía xogar. Volveron dous emigrantes retornados, un deles que levaba 60 anos alá, e volveron ao xogo dos bolos. É dicir, a memoria que aquí perdemos, a memoria que aquí moitas veces nos castrou o franquismo e moitas cousas, está, volve gracias a que se conservou na emigración. Ás veces son como esas cápsulas do tempo ou eses almacéns de sementes, por se hai unha hecatombe, non? Pois podemos volver a reimplantar esas sementes, porque están neles. Entón, nese sentido, eu personalmente emociono-me con emigración. Digo sinceramente, porque teño dereito a emocionarme, que carai. Con non saber aínda quen son, como son os meus parentes de Argentina ou de México, que non os coñezo, si saber de algúns de Cuba, de Estados Unidos ou de Venezuela, o noso sangue ciscado polo mundo. Esta novela dire é iso, vai diso. O noso sangue ciscado polo mundo, todo o a xente como se racha entre unha identidade e outra, como ás veces non sabe cal escoller, como ás veces, non sei, o que vos contaba da Guerra das Bandeiras, que parece foi unha situación esperpéntica, non? Que aquí son moi de alá e alá son moi de aquí, e ao final nin aquí son de aquí nin alá son de alá, non? Ás veces esa esquizofrenia en que vive moitos emigrantes nosos, iso está perfectamente plasmado no libro de Irea, a quen lle agradezo que o escribira. Eu, a verdade, cando falei con él, cando me convidou a presentación, díxome que en realidad que resumira moito, porque tiña moito máis escrito. E digo, joder, pues saca-o todo. Sí. Bueno, non quero dicir máis nada, ten que falar él. Non sei quen dixo que nós marchamos de Galicia, pero Galicia non marcha de nós. Eu creo que isto podía resumir un pouco toda a nosa migración. Porque é así. E eu quixen resumilo dunha palabra que é o título, ausentes. Porque a xente que marcha está ausente da súa terra. A xente que queda está ausente dos seus familiares. Pero non é unha ausencia só personal, é unha ausencia social. Porque aféctalle a familia, aféctalle os veciños, aféctalle a parroquia e aféctanos todo, a toda Galicia. Digamos, esta ausencia define o que é unha nación. Unha nación que está partida, que moitas veces non saben nin de onde son. Por iso, o da Guerra das Bandeiras é un pouco como empeza a novela de outra cousa, que é a guerra dunha boda de esberros. Digo, viva Suíza, de outro, viva Alemania, por viva Argentina, de outro, por viva Galicia, carallo. Claro, a ver se aquí non somos galegos, non. Pero é así, podía darse. Non sei se se deu, non se deu. Eu non quero, eu cando presento os libros de tal, acabo botando mítines.
mítines políticos, haber sido falado un pouco de literatura, porque ao final o libro cada un ten que sacar as súas conclusións. Este libro, decías, saqueille moito, sí. Era un libro que tiña para 100.000 ou 1 millón de caracteres e deixei nos en 600.000. Por que escribín este libro? Porque cumprín un compromiso hai 20 anos de escribir un libro sobre emigración porque non había. Pero dixen tamén unha cousa, eu non escribo este libro hasta que non teña 65 anos. Non era que non me sentira capacitado, pero eu sentía que non podía sacar un libro xeito coa miña experiencia de hai 20 anos. Neste tempo, por fixen traballo sobre emigración en Chantada, traballo de documentación, tuven acceso a os papeles do Banco de Soto en Chantada, entrevistei a moita xente e tuve moitos amigos que me contaron, seguironme contando historias de emigración. E eu fun recollendo en libretas e recollendo de cousa, e claro, cando decidí escribir o libro, encontreime cun gran problema. Primeiro, eu había falando con Paco, decía, hai que escribir unha saga. Porque claro, cada personaxe do libro daba para unha ou para dúas ou para tres cousas. E dixen, non vou escribir unha saga. Pedín pareceres, eu sempre pedido pareceres, pero como son bastante teimudo, ao final fago o que quero. E todo o meu mundo me dicía, máis ou menos, que escribira unha saga. E eu digo, non escribo unha saga porque eu quero un libro donde se recolla máis ou menos totalmente o que é a emigración. E depois dixen, bueno, pois temos aí o libro de que escribiu Nelly de Piñón, que é un libro grande e de cousa, e podía ser un exemplo. E depois dixen, non pode ser. E claro, escribes un libro de 1200 páxinas e non é un libro operativo. Eu podía quedar moi tranquilo, podía botar todo o traballo que tens, porque claro, gusta, xe, como en xornalismo pasas traballando dun días e días e se cada tens que resumir nun folio ou dous folios todo o que sabes, e eso frustra. E a mí, claro, deixar tantas cousas e con tantas entrevistas e con tantas cousas fora, pois non me gustaba nada, tampouco, non? Pero, dixen, non, este libro ten que ser un libro que sea manexable e que a xente o poda ler ben e poda ter unha idea global. Claro, cal era o problema que suscitaba despois? Como escribes isto? Claro, como lle das contido? Eu tiña máis ou menos as personaxes, tiña as principales, tiña a medida da cabeza. Quería unha que fora por menos unha muller, quería que non triunfara, quería que tuvera, por exemplo, os problemas da Argentina, que volvera pa aquí, como se adaptaba aquí a volta, eso tiña cousa. Quería un triunfador, máis ou menos, que fixera, ese situé nun Argentina, está aí o meu amigo Santiago, e deu-me a peza primeira do personaxe, que é un personaxe que era tan pobre que non podía marchar, porque a xente pensa unha cousa, que a migración marchan os que teñen cousa. Non, a migración non marcha quen quere, marcha quen pode. Que esa é outra idea que é errónea. E esta persona, pois, topou un veciño que vendeu unha vaca para que pudera marchar a Venezuela. E isto dixo, bueno, isto é o comenzo de outro personaxe, non? Porque ese solo feito vale por moitas páxinas que queiras explicar ti como son as cousas, non? E ese solo feito, para min, era un personaxe. Despois, hai que desenvolver os personaxes. Porque os personaxes son ficticios. Pero os datos son reales. Eu cando digo que este personaxe foi do Santa María para Venezuela, despois, pois, investigo e saco, por exemplo, como era o menú do Santa María. E atopo como era o menú do Santa María e poño o menú do Santa María. Non mo invento. Non? Por eso hai un traballo. E quería outro personaxe que fora a Europa. E este personaxe, bueno, pues inventeime tamén un personaxe que ademais fixen o pasar por o seminario de Lugo, donde eu estuera. E por que fixen pasar por o seminario de Lugo? Porque quería que este personaxe tuvera unha altura, unha certa educación, que pudera falar de outro xeito e que pudera tir unhas reflexións distintas. Porque claro,
Si tes un, si mandas unha personaxe destas a Arxentina, unha muller sin estudios, ou a mandas a Venezuela sin estudios, a hora de falar teñen que falar dun xeito. E teñen que ter uns pensamentos dun xeito, ti non podes. E claro, e ademais aí restrínxeche moito o idioma a empregar. E tes que utilizar un idioma en consonancia con eses personaxes, que é bastante difícil. Eu aí resolvino, ou quixen resolvelo, digo, resolvino, agora o libro xa está por aí e está resolto, eu non o volvo ler, non. Resolvino dun xeito, digo, bueno, Díaz te dixo, o importante do idioma é o ritmo, é eso que ti, antes de saber falar, que ti tes dentro, e que o botas despois. E xo, claro, máis que as palabras que moitas veces estes personaxes non lle poden salir, non poden explicálas, digo, hai que coller que ese ritmo, ese son que está por abaixo, que di a sensación, esas sensacións que teñen, que eles moitas veces non saben explicar. E aí, pues, bueno, quixen facelo, non sei hasta onde logrei, pero quixen facer eso. E despois, preocupábame outra cousa. E bueno, aquí estamos contando dunhos personaxes que marcharon, estamos contando, pero non contamos de quen se lucrou de emigración e por que marchou. E aí, claro, como tiña tuve un acceso ao banco de Soto, a todos os papeles que tiña ali, pois me inventei un personaxe que a xente de Chantada vai dicir, vai ser o Leopoldo de Soto. Pero non é, podía ser o Leopoldo de Soto, pero o Leopoldo de Soto, ao que tratei e conocí ben, e a Rosa sabe o ben, non pensa así pa nada, nin ten a cousa, pero o Leopoldo, este personaxe estudiou en Salamanca, foi o director do Banco de Galicia, etc., etc., e podía ter un discurso e ademais unha instrucción pa dar determinados datos e pa dar un contexto que fora moi diferente, non? Porque aquí nós temos a idea. A emigración marcha, os galegos marchan a emigración porque lles gusta, porque o levamos da sangre. Non, non. O problema é que a nós nos votaron sempre. Nós non marchamos. Desde os Reis Católicos, desde Fernando III, cae a Popeia, que está sin escribir, por exemplo, da colonización das Alpujarras, ou ora en Extremadura, cando vexeste por ali, porque van aqueles. Isto está sin escribir. Centos e centos de carros por aí, porque os obrigaban. Non porque quixera marchar. E despois, prodúcese unha emigración que é a sustitución dos negros esclavos por os galegos. Pero dá-se unha circunstancia que isto nunca se conta, que son os mesmos negreros cos mesmos barcos os que levan os galegos. E os tratan igual que en África. Igual, íbanos buscar a África e tal, e aquí vanos van por as parroquias, hai os ganchos, etc., lles prometen unha serie de cousas, chegan, por exemplo, a Cuba, e lles fan firmar, entre outras cousas, que se non cumplen con o mandado, serán azotados as veces que le des gana, non? Hai unhas cousas, e aí de Feijó, e do que levaba as facendas... Feijó aquel. Sí, aquel, son parecidos. Non, que foi diputado, ademais, por tres circunscripcións, a última por Matanza e tal, non de conta o seu administrador que lle sale moito máis barato, tres veces máis barato, un emigrante galego con escravo. Pero é que ademais vendían os galegos, e vendíanlos aos ferrocarriles, e vendíronlos a Panamá para facer a canle de Panamá. E ganaban tres veces máis, pero dicíamos de Panamá que traballaban por cinco. E toda esta historia non se conta, nin se conoce. E nos meten e tal. E despois, por que marchan tempo despois? Marchan porque se produce o pato da restauración entre as élites galegas e as élites estatais. E hai que un bon cambio. En vez de os xatos que marchan a Inglaterra, en vez de o viño do Ribeiro, etc., etc., mandan aos galegos, que son moito máis rentables. É moito máis rentables que o Estado, porque o 62% do déficit daqueles anos do Estado o cubren as remesas dos galegos. O 72% dos galegos, non dos españoles. E descubren todo. E claro, mándanos para lá que lles veñe moi ben. Veñe moi ben e aquí hai unha despoblación. Claro, e cando vamos mirar os datos e dís, pero como é posible que Galicia
tuvera máis o doble de habitantes que Cataluña no 1800, que tuvera o 50% máis no 1900, que tuvera catro veces máis que Madrid, que tuvera máis que Andalucía. Que pasou aquí? Bueno, e os pazos e todo isto só os pode facer unha nación rica. Claro, só eso, todo o século XVIII, todo aquí o esplendor, só pode facer unha nación rica. Así que facían os pazos con que cartos? Non, esta era unha nación rica. Claro, despois comparámoslo con Suiza, a nosa meca. Claro, Suiza daqueles anos tiña 600.000 emigrantes fora. Suiza tiña, morrían cada ano 10.000 de fame. Suiza tiña, digamos, as mulleres suizas, como nos importamos a vaca daquelas, importaban mulleres suizas para todos os burdeles de centro Europa. E en pouco, en 100 anos, Suiza foro a meca e nos emigrando a Suiza. Non? Un cambio, eso é un cambio que só se pode entender desde a política, desde as decisións políticas que se toman. E aquí deciden non apostar por o ferrocarril, como ahora, deciden. E hai outra cousa. Veñen os anos de sequía, veñen os anos da fame, e que fai doña Isabel II? Pois que fai? Digo, como non se produce gran, non se produce viño, non se produce causo, digo, non, ustedes pagan en cartos. Claro, a xente non tiña monetarización para poder pagar en cartos. E que pasa? Que a xente que tiña posibles, ou que tiña quen lle deixara esas cartos, como pasaba da zona de Chantada ou da zona de Betanzos, pois pedía esas cartos ao banco e marchaba para salvar as súas terras e que comera a familia, porque senón quedaban sin terras e por eso tiñan que marchar. E claro, hai cousas estarrecedoras, como lle mandan desde Chantada unha carta a Isabel II dicendolle, mire que están morrendo de fame e cousa. E hai un dato que a mí me dicía, conocendo aquelo, levamos 5 anos sin que podan moer os muiños porque non hai auga. Os muiños do Miño e os muiños do Asma non tiñan auga para poder morrer. Imaginade como foi a sequía. Foi tremenda. E a xente tuvo que marchar. Claro, eu cando fixen o primeiro traballo sobre a emigración de Chantada, falei con catedráticos, falei con tal, bueno, tal. E houve un dato que me sorprendeu moito. Chantada foi a zona que máis emigrou. Pero que despois os datos da renta, etc., non cadraban coa pobreza. Digo, cal é a outra zona que máis emigrou? Betanzos. Tampouco non me cadraban. Eu acórdome que falei con Benci, falei con Villares, falei con Taboada. Digo, vos sabedes por que é isto? Non tiña nin idea. Eu seguinlle dando voltas, levoume ano e pico, buscando por qué que tiñan que ver Chantada con Betanzos. O que tiña que ver era que en Chantada funcionaba o Banco de Soto, onde mandaba os cosas para lá, e en Betanzos funcionaba a Banca Echeverría. Claro, e iso é o que tiña que ver. Esta xente tiña quen lle prestar os cartos. Noutras zonas de Triver, de outra zona de Manzaneda, de outras zonas moi pobres, non tiñan quen lle prestar os cartos xiquera. E iso era foi o gran problema de emigración e o que marcou é por eso das zonas, e por eso había zonas que aínda seguían marchando a Portugal ou seguían marchando a chegar a Castilla ou seguían marchando a tal, pero non podían marchar para fora porque non había cartos. E iso era o gran problema. E hai que, con esos impostos que fixo Isabel II, con todas estas cousas, obrigaron a buscar cartos. Non era que a xente, porque aquí, claro, con isto despobras a cousa, con isto hai menos traballo, con isto hai población, despois veñen todo o problemas dos montes viciñales, todo. Bueno, foron empurrando a xente emigrar. A xente non emigra nin hoxe, a xente estudiada nin emigra porque queira, emigra porque non pode. E o problema é despois como volves. Porque eu creo, verdade, de todos os emigrantes, todos os que falei que marcharon, sempre pensaron en volver. Sempre pensaron en volver. Non a xente nunca, eu non conocía a ninguén que falar con ele e dicían, non, eu vou parar para non volver. Non, todos marcharon. E aí a protagonista, a Maruxa,
viña mandando cartos, seguía mandando cartos, levaba a 30 anos, tiña a la filla, e seguía mandando cartos ao banco de Soto, para cando viñera. Despois, cando veu o Corralito, tuveron que buscar outra vez os cartos, despois o Corralito e tal, e tuveron que volver, digamos, pa aquí de emigrantes, porque, como tiñan a nacionalidade de aquí, tiñan unha pensión destas, e volveron. E ese pasou a moitos da Argentina, pasou a moitos de Cuba, pasou a moita xente, non? E xa me estou desviando da literatura e falando de política, porque é que é inevitable. É que isto é o IAU, claro, si nos contaron sempre que nós emigrábamos porque queremos e nós e tal, e non se contan por qué. Por eso eu escollín Chantada, bueno, escollo a sempre Castro Candaz, porque, digamos, eu non vou escribir de Nova York como fan algúns ou por aí, terei que escribir do que coñezo, non? E ali, pois, coñecer ben a cousa. Pero claro, con estes catro personaxes principales, a novela quedábame tamén, home, podía engadirame, pero quedábame corta, porque había aspectos que tampouco non se conocen e que non foron tratados. Claro, os problemas que xorden aquí cos fillos que se quedaron aquí e que ao cargo dos avós. E cando veñen os pais, os levan os pais. Os problemas dos avós. Oiga, que en Dalín me dicía un médico que había 5 suicidios de abuelas ali unos anos por ano. Que eso é tremendo, porque ese desgarro que falabas ti, claro, quedábanse. Quedar, iles que cuidaran de cine, e viñen os pais e levanlles. Se cadra moitas veces pa ciudades, non? Iso é un aspecto. Pero tamén os fillos que non se ven reflexados nises pais. Hai moita xente que non lle chama pais. E non lle dá chamado pais. E nunca lle chamará pais. E isto é así. E isto son dramas que non se tratan. Porque a migración, claro, eu levo pensado, digo, por que isto da migración? Por que os poetas foron os únicos poetas apelaron aos sentimentos? E por que a xente, claro, se tú vas a Suiza ou vas a Barcelona, por outro Barcelona é tremendo. Van a Barcelona e claro, eu conto aí un detalle que foi certo. Un tipo que vai a Barcelona e ven unhas vacacións e lle fala a mai que nunca saliu de aquí en catalán. Claro, para ele, falar de catalán, pois é decir, triunfé, xa sei catalán. E andaba por Chantada adiante falando de catalán a súa nai. Eu estuve a darlle unha hostia. Así de claro, porque é que o merecía, non? Pero, claro, o problema é ese. Si nós vamos á migración, se a xente pasa mal de migración, se a xente vai facendo cartos, non pode vir contando que o pasou mal. Claro, dicíame, hoxe un que chamou antes que non pode estar aquí, o Ramón, dicía, claro, é que eu, se en Suiza, aforrara como aforro aquí, ou como aforraba aquí, ir de viños, ir comer por aí e tal, eu non facía cartos. Ali vas con outra mentalidade e con outra cousa de vida. Claro, eu aquí alquilaba un coche grande, viña de vacacións un mes, coa paja extraordinaria, tiña a paja e o do mes e a paga extraordinaria. E pasaba por rico, pero por o carallo, que malo pasei ali. Claro, pero a xente ten que vivir. Non pode dicir eu fracasei, pasei no mal alá, pasei no... Eso contan xo cando tes confianza coa xente. A xente non pode, non se desnuda así como así, porque é a súa vida. É a súa vida e, claro, non podes dicir, bueno, eu que fixen da miña vida, claro. E me sorprendeu moito máis ainda a xente que agora se replantea por que emigrei. Eu, se cadra, pasaba o mellor sin emigrar, podíamos vivir aquí e os fillos e tal. Aí hai unha persona que di, bueno, agora teño unha piscina, cantas veces en Suiza, en Chin, a piscina coa miña albaguas. Choraba todos os días. Claro, agora ten unha piscina, unha casa grande, pero pasou anos e anos chorando. E claro, había todos estes personaxes secundarios, pero que para mí son principales, porque son aspectos de emigración que non se tocaron. E digo, bueno, e agora como meto isto dunha novela, que ademais quero facela manexable, que a xente a poda ler, que non a asuste, que non lle cae dar maus, porque pesa. Porque eu tiño unha cousa, leime moita xente maior.
E mira que hai palabras raras, como dix ti, pero a xente maior non se atranca, nin vai ao dicionario. Non dixe palabras raras, palabras que eu non coñecía. Non, xa, pero pero alguna xente dime que son palabras raras. Eu o que podo dicir é unha cousa, non aparece ninguna palabra que non apareza dun dicionario. Xa o collín, porque ademais Santa Marina da das primeiras cousas, e estas cousas tuve moitas agarradas con eles, porque dicían, "Non, esos son localismos." Digo, "Non, e os da Fonsagrada son do que son." Claro, os de Chantada non valen, os de Fonsagrada sí, porque o decides vos. Claro, vamos a... Claro, é que son un problema dos tres primeiros libros me consultou mil e pico palabras que non tiñan. Digo, "Pero se o problema é voso." Claro, gracias coa Charo, coa correctora, e co Laura, coa editora e tal, me dicían, bueno, este es para... Digo, nada, suliñado vas para baixo por se tuvo un erro, pero non lle toquedes, isto existe, e existe así, e se non existe, creo esa palabra. Porque os escritores estamos tamén para crear palabras entre sensacións, entre cousas, tamén temos que crear palabras, temos que crear o idioma. A mí non me vai impoñer aos señores do IRGA o idioma que vou empregar aí. Faltaríamos máis. Home, vale, se queren que sigamos facendo literatura con 300 palabras e con corrector automático, que afagan. Eu non afago. O que problema é, como decía Paco, vendo máis que eles. Claro. Eso é a diferencia. A diferencia é que eu intento facer literatura, e a literatura é idioma, e eles intentan vender libros. E eso fracasa. Porque a impostura fracasa. E a impostura en literatura é tremenda. Há un autor que, bueno, que ten moita fama, e eu lia un libro, e iba lendo, e estaba contando que encontrara berro. E tal, o berro, e pa que valía o berro, como era o berro, que non sei que. Tres páxinas de berro. E despois di, claro, ali da cima daquil monte había unha matogueira de berro. Digo, ti estás... mamao, tío. Claro, e daí me conta, fun o dicionario de Eladio, e resulta que copiou todo o que traía Eladio, o dicionario enciclopédico, pero non sabía o que era o berro. Claro, o berro dáse dado, que non se dá da cima do monte. Claro, digo, mira, non te leo máis, claro. Impostura. E eu, que estes personaxes, digo, que falo, claro. E aquí, chapodar. Tiño que chapodar. Eu sei unha técnica, que é a técnica periodística, donde, cando faz un reportaxe, é que chamamos estampas. Tens que, claro, en periodismo colles tres, catro líneas e tens que condensar eso para dar un personaxe, a describir un personaxe unha situación. E este personaxe, pois, o que fixen foi estampas. Estampas dese personaxe, donde son monólogos. Bueno, en Coruña, cando presentamos o libro, foi moi emocionante, porque o corpo de actores de Cántiga da Terra, dirixido por Isabel Risco, por fixeron unha lectura teatralizada e dramatizada da dises monólogos. Escolleron seis, e bueno, ya ver ali a xente que fora emigrante chorar, bueno, aquela pouco máis choramos todos, non? Porque eu son un fracasado, así dicilo. Porque eu quero que a xente pase ben lendo os meus libros e a xente acaba chorando. Eu non sei que facer, pero eu quero darlle algo de cousa, tirar un pouco de humor e tal, pero non sei, o próximo que escriba, pois non sei do que de que escribirei, a ver se a xente non chore, por lo menos a María, porque que das que primeira li os libros e xa. Agora xa o teño de medida, se a María me di que emocionou, digo, vale, porque a literatura é emoción. E se non é emoción, pois non é nada. Aunque eu, ao final, sempre acabo falando de política. Moitas gracias. Eu iba a dicir algo antes. Te fala que eres o jefe. Pero pa ser abreviar o tempo non falei. Bueno, hai un libro que non se presentou, de Afonso, de Masha d'Agua, porque foi durante o COVID. A min interesoume tanto este libro que buscamos unha portada dun pintor asturiano que xa creo que a portada é moi indicativa. E a Masha d'Agua. Antes falei de Guimera sin pensar nesto, de que as librarías eran as fontes, non? Bueno, pois agua en Galicia
para ben, para ben, é fundamental. Recomendo vos este libro. Bueno, sería imposible, eu de Afonso recomendo todos. ¿Eh? Hasta os que non edito Bill. Sí, sí, tamén. Por exemplo, eu o que me chegou de todo foi a morte do meu pai, porque me vin tan reflexado ali. Bueno, pois non é dos que máis éxito tú. E este é unha auténtica maravilla, pero bueno, agora estamos... Esa tocou a pandemia. Tocou a pandemia, non se presentou nin. A ver se algún día o recuperamos. Pero, vedes o que fala aí a emigración? Mira, ahora mismo, perdonadme, pero... Ahora estás falando de trouxechamamento. O te rías. Te rías moito a Suiza ca súa muller, o matrimonio. Deixaron un fillo cos avós. Villaron de Suiza, o fillo tiña 16 anos, non quería os pais, non quería os pais, pero os pais levaron, escapouse, pon tío con a Avilés, meteuse na droga, foron a buscar os pais, trouxeron a Coruña, dormía na praia diante do hotel Riazor. E bueno, e acabou morrendo de droga, con 40 anos. O sea, esto fixésemos revivir ahora mismo. Entonces, o pai, o Terrías, sempre foi a primeira boda que fun eu a do Terrías, me ten certo cariño, eu tamén o teño el, e dixo, sempre me di que mala suerte tuve. E eu revento por dicirlle un día, no, esa suerte buscándola. Entonces, ele pensou que con ganar cartos e comprarlle tratores e comprarlle vacas ao fillo, pois estaba arreglado o asunto, pero faltaba a base, educadores, a base, a familia. Digo, no desenrolo dunha persona hai tres etapas. A primeira é a familia, a segunda é o profesorado, e a terceira para min é cando empeza a actividade profesional. Non sei nas institucións se isto funciona tanto, pero na empresa privada, desde logo que sí. Son fundamentales. Bueno, Masa de Auga, recomendo volar. A pandemia está a punto de pasar y esto ayudará a sacarla un poco más. Vale, ahora xa hai xente que leera o libro. Se queredes preguntar, se queredes opinar, se queredes manifestar algo, pues depende. E se non, estades aquí, pues hai unha cousa. Para mí un libro firmado por o autor ten doble valor. Notase que o Paco foi vendedor, vamos a ver unha cousa. Se eu vou comprar un cadro dun pintor e me saco unha foto co pintor e me firma ese cadro por a parte de atrás, non por a publicitaria que é de diante, ese cadro gardo, como teño, por exemplo, ahora mesmo ven a mente un que se acabou nun cruceiro que fixemos a miña muller e eu, e había que poñerlle os cadros, os cartos abaixo, canto daba eu, estuve esperando o último momento a ver canto daban por ele, subiñe 50 euros e quedeime co cadro. Porque xa daban por feito que se non iban poxar máis por ele. Bueno, pois logo veo o autor, que traballaba en Riccioli, en Italia, e firmou unha, bueno, pois é unha obra de arte, ademais do cadro en sí, a firma, yo que recordo eu. Pero Paco, que son todos amigos. E ademais eu non son famoso, nin vou ser famoso. Tú sabes que eu nado contra corrente. Así bueno, que a fama a veces produce-se que é a discusión que hai na Academia Galega cale ahora mismo. Se o Día da Letra Galega ya adican a un vivo ou un morto. Hasta ahora é un morto. Sí, 10 anos, teño o morto de 10 anos. Pois eu non, no, a mí non me apuntedes, Entón, quero dicirse que o recoñecemento a veces produces. Non quero ver ese recoñecemento, Paco, non? O recoñecemento dentro de tempo que se diga. Quen é o autor do aquella adican ao Día da Letra Galega este ano? Burriac, Florencio Delgado Burriac. Bueno, a ver, queredes dicir algo, algún que xa clase de... O Santi sí que podía contar de migración moito máis que a min, pero... Bueno, un fruto. Axudoume moito, o Santi foi emigrante. É un orgullo estar ao teu lado e aprender contigo, Alfonso, de verdade. Yo... E a máis o deixas aí inmortalizado para todos nós. Gracias, Alfonso, de verdade. Gracias. Sí.
Espero que o teu sogro lle guste. Pois mira, mañán estarei con el e lle enseñarei. Sí, sí, seguro. Seguro que lle vai gustar. E amais, tú fixeste mención ao principio de él. Efectivamente, él, como bo de Santa María de Olla, foi o caso que tú puxeches ahora aí, de que o carteiro do pueblo manda vendeu unha vaca para que él pudera marchar para Venezuela. Iso sí que é un amigo. Vendeu unha vaca, cuidado. Si está, recollo, empeza, sí, está, o personaxe só que poño ao final, deille a cousa e tal. Pero bueno, hai casos aí que meto tamén, que a xente pode pensar que son inventados. Os casos máis inverosibles non son inventados. No, sin duda que non. Un da Lama, que o pai marcha para Venezuela, non se fan cargo diles, deixan a muller e os fillos aquí, despois ela marcha para Portugal, e despois o fillo que ten alá, o pai, e a fillo de aquí, de Danai, se coñecen en Portugal e acaban casándose tendo fillos. E cando morre a mãe e veñen a Lama a enterrala, danse conta que son irmãos, xa con tres fillos. Real. Acordas que non contara o Luciano, era primo de Luciano do Ginasio. O Ginasio non contou, si, me acordo perfectamente. Xa vai ben anos, eu estou fun recollendo todas estas cousas, recollendo, hai, mira, que hai anos que non vemos o Luciano, moitísimos anos que non vemos pro Ginasio, nada, debe haber, pois, 15 ou 20 anos. Eu xa andaba con eso recollendo, pero que son historias que sí que dan unha idea, e que é imposible inventar eso. É que non te se ocurre. Eu falando da emigración, coñecín, cando andei por aí, coñecín os emigrantes que, digamos, que foran antes da Guerra Civil, que foran todos por necesidade, e despois os que aqueles núcleos galegos que foron tinxidos con xente exiliada, non? Teñen é outra postura ante a realidade, outra e agora con estas novas vagas migratorias de galegos formados, moi formados, as xeracións máis formadas que temos, eu digo, voto moito de menos ás veces cando vexo os arménios ou cando vexo os xudeus, por doa destas comparacións, pero teñen unha rede de contactos, unhas internacionais identitarias que montan colexios nas súas linguas, que teñen pues, os rollos nas súas linguas, todo na súa cultura, que están perfectamente conectados cos seus gobernos. Digo, joder, non haberá un día un goberno galego que cree unha internacional galega, porque que é verdade que temos moitísima potencia, pero non queren. Yo sei, claro. Nos cando sacamos a historia de Galicia na nosa terra, 20 farcículos eses pequenos e tal, pois eu mandei a historia de Galicia a Fraga. Fraga mandou unha carta poñendo maravillosa, etc., que a historia é un gran traballo, non sei que, non sei canto. Era conselleiro Porto Meña, digo, oye, o Porto Meña, Víctor, home, compraré dela para mandarlle aos centros galegos, non? E tal, que menos? E dime, non podo, fala ti con Fraga. Pero levo a ti ao consello, e tal, non podo, home, que se votan todos os outros... A min, como vou facer eso, Alfonsiño? Fala ti con Fraga. Bueno, un día do Parlamento, dime, ven, vamos falar co presidente. E yo planteas ti. Claro, eu fui a Fraga, dixe, e as gracias por a carta, non sei que. E digo, presidente, pues esto estaría ben mandar ya a todos os centros galegos e todas as cousas. E dime, vamos a ver, señora Eire. Esto está moi bien, pero isto é unha fábrica de nacionalistas. Non pense usted que yo vou agora a hacer a política a bloque. Así de claro. Estaba moi ben, pero estaba moi ben para vos. Pero eu quería explicar tamén, que non expliqué antes, é que ten unha dedicatoria que os suscriptores e accionistas da nosa terra. Non? Moitas veces agora falamos do que fixeron os galeguistas non en Europa, sino en América e tal. E esquecemos o traballo moi importante que fixeron hai décadas os nosos emigrantes, tanto en Suiza como en París. Por exemplo, a Nova Galicia,
os libros que sacou, os libros de Manuel María, os libros de, digamos, os voceiros que sacou, como os folletos políticos, todo o traballo que se fixeron a lá, o grupo este de Xenebra, foi tremendo, non? Eu podo decir que este, era o Roy Xordo, efectivamente, era, eu podo decir que ali formouse un grupo que poñían cartos todos os meses e eles comprometeronse comigo con a cousa. Nos vas cobrar todos os meses da nosa terra porque nos che pagamos. E poñían un grupo grande de ali e poñían os cartos e mandaban todos os meses cartos que despois se lle advertían a Cios, quin sabeo, e todos os meses, moitos deles están aquí, algúns estaban iso outro día en Coruña chorando, recordando isto, e chorando. Pero o traballo desta xente, que non se lle dá importancia, parece que solo son os que marcharon de cousa dos emigrantes aquí, foi básico nun tempo, e o grupo de París, verdad, toda esta xente, e claro, agora falamos, pero hai moita xente aínda que está facendo un esforzo, facendo un esforzo por o país, en Euskadi, e con conciencia moi importante, non? E iso, claro, moitas veces só vemos, digo, agora non é como antes, non? Agora, ainda non temos a perspectiva do que representa esta xente, non? Pero, as veces, a frase esa que repite moitas veces Xurxo Souto, de somos unha potencia, claro que somos unha potencia, si, bueno, como outros, as sardiñas volverían se os gobernos quixeran. Efectivamente. Pois, eso agora traedeme ao recordo, tuve un compañeiro mallorquín, que era o jefe da administración nunha multinacional alemana na que eu empecé a traballar, e un día dixo unha frase que para mí é xenial, que ten que ver co que acabade de falar. Dixo, el día que los gallegos llevéis a la política el amor a vuestra tierra, seréis como los judíos, no habrá quien pueda con vosotros. Está claro. Y é un mallorquín, ¿eh? Sí, está claro. Claro, porque eu chegaba o 18 de xullo, o 25 de xullo, e viña os gaiteiros, e eu, por exemplo, andaba detrás dos gaiteiros por un lado diante, por Portugalete, por Masauri, pero non andaba porque era a miña terra. Entón, hai ese amor, pero que non hai esa forza. Que no, galeguismo de carne ao caldeiro, galeguismo sentimental. Pero eu estou en Argentina hai 3 ou 4 anos, invitado por un galego que ganou moitos cartos de Galín, e organizou uns actos ali, levando escritores galegos, levando editores, levando xente do teatro, que lle gustou un montón de pasta. A min pagou un hotel donde había estado Lorca. A mí non habitación de Lorca. E bueno, quero dicir que era por xa, Galicia. Bueno, pois... Pues, se lo vimos.